Vamos a ver, moitas veces a baixada de copa simplemente tens que darte conta que aquí o cambio, o que aquí desapareceu. O árbol prácticamente se está alimentando deste lado, por onde ten a corteza sana, sin daño. E fíxete todo por aquí como está todo de galerías. No momento que esta madeira deixe de ser funcional... Sí, pero o que dicía antes palar, de la pintarme. Pero pintar non vale para nada. Que tens que facer? Si quixeras facer algo, sabes o que tens que facer? Que pasa? Que pues, é dar tratamentos inseticidas e evitar que as larvas destes siga, insectos trabajando. Sigan traballando. Eso, o deixas que sigan comendo, e lle pos unha padiola, unha jalla por outro lado, e podalo pala para arriba, non? Claro. Vamos a ver, os árboles xa tú están pedindo. Esta carballeira necesita, moitos árboles necesitan, como última instancia, unha poda de recubrecimento, que se chama. Que é desmochar, baixar, volver a equilibrar o que é o sistema radicular coa parte dela. Que se foi descompensado. Pero toda esa zona de por aí está prevista para que haxa dúas orquestas, os tigres todos, a lá abaixo das festas. Claro. Ves este carballo novo, xa ves a copa que creen. Fíxate este outro, este cambio de mocho aí arriba, fíxate, se ti mantes esa... Pero cantas veces se o... O refaldaron, esto si volve a vir de novo a podar, vou facer o mismo. Pulan por abaixo, vai ter esta cara onde está. Está claro, isto deixalo ali arriba, baixase aquel 5 metros para baixo, xa está. Si, non ten problema, se unha...